Actualidade semanal en 140 segundos. Os populares galegos reuniron o seu comité de dirección para analizar os resultados das eleccións xerais nas que volveron ser os máis votados en Galicia. Así, con respecto aos comicios de abril, o PPDG subiu en votos 4,5 puntos e pasou de 9 a 10 deputados e de 8 a 11 senadores. Pola súa banda, o PSDG tivo menos votos que os populares, acadando de deputados e 5 senadores, pero, malia isto, os socialistas manteñen a actitude dos últimos meses. Vostede eufórico, señor Caballero, nunha das 3 comunidades autónomas de España onde o PP gañou as eleccións. Que sería se vostede gañara estas eleccións? Humildade, señor Caballero, na victoria. E cando perde, por favor, non faga o ridículo. O presidente tamén se referiu ao pacto de goberno entre Sánchez e Podemos e pide aos socialistas reflexionar sobre un acordo que sería letal para España. Si alguien puede parar dentro del Partido Socialista, un error histórico del Partido Socialista, y además en el peor momento que está viviendo España desde el punto de vista territorial y ante una enorme incertidumbre económica, si alguien lo puede parar, yo le aseguro que el Partido Popular tiene las puertas abiertas para hablar con el Partido Socialista. Ademais, afeou que o PSDG non rexeite o disparate histórico que supón esta coalición. A centralidade política do señor Caballero ahora resulta que muta é a centralidade que necesita para poder gobernar España. Con alguén o que denostou, insultou e criticou durante 6 meses continuados. Alberto Núñez Feijóo sinalou que o goberno galego está a levar a cabo importantes investimentos no medio rural, destacando a mellora das estradas e a vertebración, as novas formas de mobilidade, máis servizos como a posta en marcha das casas niño e das casas do maior, menos impostos e máis apoio ao acceso á vivenda, máis acceso á tecnoloxía e máis investimentos para que se poida emprender. Pola contra, afeou a actitude do Grupo Común de Esquerda, pero que non existe o rural. De feito, ningunha das 40 propostas de resolución que presentou no pasado debate do Estado de Autonomía falaba deste medio. Vamos a seguir centrando a nosa política no rural. Creemos que o rural existe e existe, ademais, porque é o ADN dos galegos. E como é o noso ADN, señor Antón, non facemos demagoxia co rural.